O venres pola tarde vamos a contar con un bloque temático máis ben enfocado ás camas, aos cubículos das vacas. Empezamos a primeira charla da tarde con Gonzalo Gómez Grobas, que é un compañeiro de Seragro, do Servizo de Xestión Técnico-Económica, que nos introducirá neste bloque falando un poquinho das alternativas que hai do uso de materiais en cubículos e dos seus costes aquí en Galicia. Despois desa charla xa comezará José María García Nieto, que tamén é compañeiro Seragro do Servizo de Podoloxía, que nos falará pois tamén do tipo de materiais utilizados nas camas e que posibles lesións podais nos poden vir según o tipo de material que utilicemos en cada cama. Despois pasamos a ter a presencia de Adolfo López Fabal, que é enxeñeiro agrónomo e profesor da UST, que nos contará un pouco que posibles efectos pode ter a utilización da area que utilizamos nos cubículos unha vez vaciada da fosa do purín e tirada nas terras de cultivo. Pois iso a largo plazo creemos que pode ter unhas consecuencias negativas na fertilidade dese solo e ele vai nos explicar un pouquiño pois como enfocar esa problemática. Despois contamos con Oriol Franquesa, que é un veterinario especialista en calidade de leite, que nos ven a falar tamén das camas de compós e de purín reciclado, da fracción sólida do purín, pero máis ben enfocado cara á saúde do ubre, en problemáticas de calidade do leite. E despois, por último, contamos con Pedro Ezcurra, que é un gandeiro socio da Aldapa SCL, que é unha gandeiría situada en Navarra, que é unha das poucas gandeirías que coñecemos que leva xa o suficiente tempo con unha instalación de separación de sólidos e líquidos para a utilización da fracción sólida do purín nos cubículos. Leva 2 anos utilizando, antes tiña palla, e bueno, vai nos contar un pouquiño pois a historia da súa granxa e tamén pois con que medos se atopou á hora de decidirse a colocar este sistema e cal é a realidade da súa granxa neste momento, tanto en confort como en saúde de ubre e o valor añadido que se lle dá ao purín pois, unha vez utilizado nas camas. Despois, para cerrar xa as xornadas do 2019, pois contamos con Beatriz Veleiro, que é a facultativa especialista do Servicio de Alerxias do CHUAC, que nos ven a falar das posibles alerxias na produción de leite desde o punto de vista da produción, tanto en granxa como cando chega ao consumidor. E vai-nos a falar de posibles mitos sobre alerxias aos lácteos e desmentir ou non eses posibles mitos que andan pola sociedade actual. Despois da charla de Beatriz Veleiro, pois clausuraremos a xornada do 2019 co xa mítico brinde ao leite.